Diante da posibilidade de que o Goberno municipal decida aplicar no 2026 unha nova suba nas retribucións dos concelleiros e concelleiras con dedicación exclusiva ou parcial e que se engadiría a xa aplicada o pasado mes de xullo, desde o Bloque Nacionalista Galego vamos dirixir un escrito ao alcalde solicitando que os salarios dos cargos electos se manteñan conxelados durante o vindeiro ano. Non hai xustificación para seguir aumentando retribucións que xa son elevadísimas e que supoñen máis do duplo dos salarios que perciben, por exemplo, as xefaturas de servizo do propio Concello e que mesmo superan os soldos da Secretaría Xeral ou do Interventor, que son os máximos funcionarios municipais e persoal de elevadísima cualificación. De se materializar a suba recollida nos orzamentos aprobados inicialmente só co apoio do Partido Socialista e co voto en contra do BNG, os concelleiros e concelleiras con dedicación exclusiva superarían os 70.000 euros brutos anuais, no caso do alcalde, máis de 80.000, o que supón 3 veces máis que o salario promedio que existe en Vigo e que se sitúa en 22.000 euros, nunha cidade na que preto de unha de cada 3 persoas traballadoras rexistran salarios por debaixo do salario mínimo segundo datos oficiais da Axencia Tributaria. Nun contexto no que as clases populares e traballadoras atravesan cada vez máis dificultades económicas polo incremento real dos prezos e o empobrecemento dos salarios, con moitos fogares nos que cada día 15 xa final de mes e con preto de 60.000 persoas en risco de exclusión social e de pobreza, no BNG defendemos que non é aceptável que se continúe a aumentar a distancia entre as retribucións dos e das representantes institucionais da cidade dos da maioría social. É especialmente inoportuna e injusta esta nova suba se temos en conta que o goberno de Abel Caballero ven de impoñer un aumento do 4% nos impostos e taxas municipais. Caballero pretende que as viguesas e vigueses paguen máis e ao tempo que os membros da corporación con algún tipo de dedicación cobren aínda máis. Denunciar isto non é alimentar o discurso da antipolítica que de maneira perversa e demagóxica empurran aqueles e aquelas que o único que buscan é desprestixiar as institucións democráticas para que sexa fora delas onde se toman as decisións. Por iso defendemos e seguiremos a defender que exercer como concelleira ou concelleiro no goberno ou na oposición é un desempeño de servizo público que debe ter condicións económicas dignas para permitir que calquera persoa, con independencia da súa orixe ou estatus profesional, poida exercer a representación democrática da cidadanía. Mais cremos que os salarios fixados polo Concello de Vigo van demasiado lonxe. Retribucións que, compra lembrar, foron acordadas co voto en contra do BNG no pleno de organización do inicio deste mandato, tanto no actual como no anterior. Cremos que a conxelación debe ser un primeiro paso. Un primeiro paso para abordar con serenidade un debate necesario sobre a racionalización dos soldos dos cargos políticos no Concello de Vigo, tanto dos representantes institucionais como tamén, e queremos sinalalo expresamente, do persoal de confianza, no que vemos como no gabinete da alcaldía hai persoas que con evidentes ligazóns familiares co propio goberno perciben salarios de 35.000 ou até 50.000 euros ao ano, moi por riba dos soldos que percibe o persoal funcionario. A política non é unha profesión nin un modo de vida, é e debe ser un espazo para a participación democrática e iso é abertamente incompatível con prebendas ou con privilexios económicos.